Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. Debo dicir que o programa de hoxe é ben especial, porque non estará representado un único concello, senón 7, as 7 vilas que conforman o Xeoparque Cabo Ortegal. Á miña dereita temos a Tamara e a Zaira, e pola outra banda, Cristina e Sergio. Mil grazas a todos por acompañarnos hoxe. Dicía que hoxe estaban aquí 7 concellos representados, pero teremos que coñecelos, non? Pois adentro o vídeo. Visitamos hoxe un espazo único, un espazo declarado Xeoparque no ano 2023, un territorio que posúe un patrimonio xeolóxico de relevancia internacional e cun alto valor para o coñecemento da historia da Terra, onde a natureza se converte en historia. Un espazo con impresionantes paisaxes que conta, ademais, cun legado patrimonial e cultural sen igual. O Xeoparque de Cabo Ortegal semella un crebacabezas formado por 7 pezas: Cariño, Cedeira, Cerdido, Moeche, San Sadurniño, Ortigueira e Valdoviño. Comezamos a andaina co peto ben cargadiño de devoción. Hoxe visitaremos lugares que se abren ao océano entre acantilados, lugares coñecidos por, ademais da súa profunda conexión espiritual, polo seu valor xeolóxico. A unión entre Atlántico e Cantábrico fai deste espazo un balcón ideal onde divisar a bravura que rega o lugar. As vistas duns acantilados que se entrelazan coa natureza no seu estado máis puro. Bosques autóctonos con árbores centenarias que supoñen a xoia da coroa deste xeoparque. Álzanse entre a natureza as testemuñas da historia. Fortalezas que semellan as mellores gardiáns da memoria, fortalezas onde conectar cos antergos que as habitaban. A parada de hoxe non se pode describir con palabras. Un territorio único en cultura, paisaxes e patrimonio. Patrimonio que semella deter o tempo, incluso transportarnos ao pasado. A parada de hoxe tamén é refuxo. A natureza amósase no seu máximo esplendor, sendo, ademais, acubillo de flora e fauna variada. Un auténtico tesouro natural o que descubriremos hoxe. E tras esta visita atopamos un asento con vistas privilexadas, un lugar do que desfrutar e para sempre lembrar, unha vila na que os seus veciños teñen moito que contar.
Acabamos de ver un pequeno resumo do que significa esta zona, pero quero preguntarvos, vos, a quen nunca escoitou falar do Xeoparque, como lle explicaríades o que é? A ver, Tamara, comezamos. A ver, eu empezaría dicindo que é un proxecto no que se dá moita importancia á xeoloxía do noso territorio, destos 7 concellos, pero, bueno, tamén vai máis aló, ademais da xeoloxía, paisaxe natural, paisaxística, que, bueno, para que sexa coñecida en todo o mundo, internacionalmente. Aquí a túa compañeira Zaira. Sí, eu estou de acordo de que o Xeoparque non solamente, bueno, un territorio que sí que destaca polo seu patrimonio xeolóxico, senón tamén, bueno, abarca o que decías, de concellos que destacan pola natureza e tamén, diría, o patrimonio histórico, como é o Castelo de Moeche, que é onde nos atopamos hoxe, e tamén o seu patrimonio cultural, como pode ser en Ortigueira o Festival Internacional do Mundo Celta. Aí tirando pola terra, E por este lado, a ver, contádeme, Cristina. Eu creo que é, digamos, que poñer en valor o que temos en todos os aspectos, no turístico, nos estudos do que se fan sobre o territorio e tamén no desenvolvemento local e sostible deste territorio. Moi ben, Sergio? Eu creo que é unha conexión, pois, vamos dicir, entre o planeta e a humanidade, non? Un territorio que ten uns recursos xeolóxicos destacables a nivel internacional e que os utiliza para o seu desenvolvemento, sempre acompañado tamén pois desa cultura, desa historia, desa tradición, non? Desos camiños, desa maneira de vivir. Gústame que digas isto porque vos quero preguntar, dende o voso punto de vista, como veciños e veciñas desta zona, que fai especial este lugar? A ver, eu penso que, bueno, cada territorio, cada un dos territorios dos 7 concellos, hai un montón de cousas a destacar, desde acantilados, uns dos máis altos de toda Europa, a, xeolóxicamente, as minas, os minerais, as rochas que hai, dunas, bueno, moita diversidade, ademais tamén, por exemplo, en Valdoviño, que é onde son eu, a lagoa, que tamén é paso de aves migratorias, infinidade de cousas que os turistas non están acostumados a ver e veñen aquí e repercute económicamente e socialmente. Esas cousiñas que diferenzan, non? Para ti, que fai especial a túa zona? A miña zona, pois eu destacaría tamén o patrimonio histórico que ten, por exemplo, a illa de San Vicente, que ten detrás unha lenda, entonces aí tamén como que hai algo que explotar, diría. Penso que o Xeoparque, como son 7 concellos, os 7 concellos teñen moitísimas cosas por ofrecer e que aínda hai moito potencial por explorar, e non solamente falando da xeoloxía, do patrimonio xeolóxico. Gústame moito que digas isto, porque máis aló da xeoloxía tamén hai que destacar, pois iso, esa riqueza cultural e histórica. Vos credes que se está destacando o suficiente? Bueno, eu, no meu caso, que son daqui de Moeche, creo que sí, e máis non clave no que nos atopamos hoxe, non? Neste castelo de Moeche, con toda a historia que conta sobre o noso pobo, sobre esas revoltas irmandiñas, creo que sí, digamos que é o epicentro do noso concello. Sergio, ti consideras que se destaca o suficiente? Eu creo que, sen dúbida, é unha liña que ten moitísimo potencial, non? Porque, ao fin e ao cabo, como ben dicía, para entender esa relación do planeta, non? Das rochas, do noso entorno, ca humanidade, pois, ao fin e ao cabo, ese patrimonio cultural, esa pedra de Toelo, como se facían eses cruceiros, non? Que explican a maneira de vivir da súa xente. Pois eu creo que é unha maneira xa de conectar, pois, esa xeoloxía ca xente do territorio. Entón, eu creo que é unha liña con moito potencial. Ben fermoso isto que dis. Bueno, ti tamén comentabas o das lendas, entón consideras que se destaca máis alá da xeoloxía? Bueno, considero que o protagonista principal do Xeoparque sí que é a xeoloxía, pero sí que por detrás temos, por exemplo, San Andrés de Teixido, tamén ten unha lenda, sí que considero que se explota, pero que debería como dárselle tamén un pouco máis de importancia, na miña opinión personal. Sí, claro, o sea, ti tamén pensas como a túa compañeira?
A ver, sí que se lle dá, pero bueno, sempre se pode ir un paseño máis aló. Destacar iso máis sentimental e non tanto o físico tamén, non? Sí, e que atrae, ademais, porque, bueno, xeolóxicamente haberá xente que se vexe interesada, outra que non, pero, bueno, sempre as lendas, as historias e iso, pois xa chegan a máis xente, a máis nenos tamén. É importante conservalas tamén porque ao final son os nosos maiores que non las transmiten e vanse perdendo. E falando disto, o xeoparque, o termo xeoparque, pois atrae a moitísimos turistas á zona, supoño que vos seredes testemunhas deste feito, e isto trae consigo cousas malas e cousas boas. Imos con estas últimas. Que beneficios trae o turismo ás zonas pertencentes ao xeoparque? Imos por aquí, Cristina. Pois eu creo que nos dá un pouco de vida, non? Pois nese sector turístico que temos no noso caso, polo menos, nestes concellos máis de interior, que non temos tanto turismo como os concellos de costa, non, como poden ser pois Cedeira, Valdoviño, Ortigueira, danos un pulo, non, para seguir mellorando, para seguir medrando, temos moito camiño aínda por diante por desenvolver. De acordo coa compañeira? Eu creo que sí, que é unha gran oportunidade, non, este xeoparque, pois, para facer fronte a eses aspectos, non, que a veces se poden considerar igual máis negativos, é unha ferramenta para lidiar con eles, non, para atraer un turismo máis hostible ao noso territorio e, sen dúbida, pois, facer frente tamén pois, a estes retos demográficos, que é unha das comarcas pois, que máis poboación foi perdendo nas últimas décadas e, sen dúbida, pois, é unha maneira de que a xuventude, de que a xente pois, que queremos vivir na nosa terra, pois, poidamos facelo, non? Xa non só do turismo, senón da produción local, de outras empresas. Ao final, o turismo é un sector transversal e o xeoparque é unha ferramenta que conecta pois, toda a sociedade. Algún outro beneficio ocórrese vos? Sí, a ver, eu estou de acordo con Sergio que unha das premisas do xeoparque é precisamente esas oportunidades económicas que trae o desenvolvemento local, bueno, que sería a hostelería, o comercio afecta directamente. E por aquí, Tamara? Eu penso que tamén estou de acordo con todo o que dixeron os meus compañeiros. É un lanzamiento que vai cara arriba, hai que ter cuidado tamén, pero bueno, conservando e a xente se ven respetando e facendo todo o mellor posible, pois eu penso que pode chegar a ser unha oportunidade única. Dicías que hai que ter cuidado, porque que inconvenientes trae consigo o turismo? A ver, eu, na miña opinión, o turismo é moi masivo, se non hai un pouco de civismo en certas persoas e tal, pode ser perigoso tamén, porque isto hai que conservalo, se chegas a un sitio e faz o que non debes, pois, pode haber consecuencias moi malas. Pero, eu confío en que a xente sepa comportarse. Porque ata que punto é sostible o turismo masivo, pois igual para zonas, como dicías ti, que están perdendo poboación ou que a poboación é reducida. Ata que punto é sostible? Eso, penso que sí que é posible, independentemente da xente que teña esa poboación, un turismo sostible se hai unha xestión detrás. En Ortigueira temos dúas cousas que destacan por riba do resto, que sería o festival e tamén o Banco de Loiba. O festival sábese que vai ser tal semana, tales días. Entonces o pobo sí que cede, porque sabe que esa semana vai haber moita xente, entonces cede porque, de alguna forma, eso vai influir o que decía no comercio local e na hostelería sobre todo. Pero claro, o Banco de Loiba como controlas iso? O sea, vai haber moitísima xente, sobre todo na temporada alta. Entón, o que se fai dende Ortigueira, pois é diversificar iso, promocionar outros recursos que pode ofrecer, non solamente esos outros, porque independentemente se lle dá promoción, a xente vai ir igual. Entonces, pois sí que se lle dá promoción a outros recursos como o patrimonio histórico ou as cervezas que están agora moito de moda. E tamén faise, pois, por exemplo, rutas de senderismo, visitas guiadas, e así, pois, estás facendo un turismo máis controlado e tamén, pois, máis sostible. Diversificar un pouco, non centrarse tanto tamén nun punto, non? Para evitar esa masificación. Promocionar e dar a coñecer máis recursos que ten o Concello, non solamente os máis famosos. E por aquí, ata que punto pensades que é sostible este turismo masificado? Bueno, é que a min costame un pouco falar de turismo masificado aquí non é o caso aquí, non? Eu creo que, ademais, o que se pon en valor aquí digamos que é un patrimonio máis cultural, histórico, xeolóxico tamén. Polo tanto, a xente que moviliza e a xente que atrae, xa digamos que é un turismo máis consciente, é un turismo máis respectuoso,
Polo tanto, non nos vimos aínda nesa situación de verlle a cara negativa ao turismo, non? De momento, todo benvido aquí en Moeche. Por aquí todo cousas ou aspectos positivos. Sergio, algún inconvinte? Eu creo que ao final o turismo, é dicir, o turismo masivo pode saturar, pode degradar certos espazos. O un dos retos, é dicir, eu creo que tamén unha das oportunidades que dan os xeoparques é esa aposta por eses modelos máis sostibles, non? Sempre apoiado, vamos a decir, nesa inteligencia turística, non? Neses indicadores que nos indican, pois, esa saturación dos espazos, que nos indican incluso esa irritabilidade que pode ter a poboación. Temos que conocer moi ben o noso territorio, desa maneira poderemos dar acollida ao visitante, non simplemente en termos cuantitativos e numéricos, senón que tamén en términos cualitativos, que ao final é o que nos interesa. O turismo é romántico, evidentemente, para quen viaxa, non? Pero para quen está no territorio, ao fin e ao cabo é un negocio. Entón, tamén ten que deixar unha rentabilidade e sostible no ámbito económico, ambiental e social. Entón, que medidas se poderían levar a cabo para evitar o dano ambiental nesta zona? Bueno, iba encaminhado que me estabas comentando. Que medidas se vos ocorren? A ver, eu, por exemplo, falo en termos de costa, que de Valdoviño, por exemplo, pois que o que máis ten é turismo de caravana, por exemplo, en praias de Pantín, cando o Pantín Classic, e iso, pois, poñendo zonas onde se poida estacionar caravanas exclusivamente, porque, claro, a xente chega, estende, entón está no aparcamento onde queren aparcar os demais, aí hai un pouco de conflicto, claro, pero penso que poñendo máis zonas, controlando tamén, seguridade, policía local, ou para regular un pouco ese tema. Despois tamén, como hai en outros sitios, por exemplo, tamén se podería, nun espazo, como fan na Praia das Catedrais, ou poñer un pouco cita previa, limitar, de alguna maneira, ese turismo, e, creo que así non debería haber maior problema. Por aquí, xa nos deches antes algunhas medidas que levades a cabo en Ortigueira, pero ocorresche algunha outra? Eu estou de acordo con as restriccións, pero penso que antes de poñer unhas restriccións tan fortes como pode ser a da Praia das Catedrais, penso que antes poderíamos tomar algunhas medidas sociais, fomentar iniciativas, por exemplo, facer turismo con rutas de sendeirismo, visitas guiadas. Penso que antes de poñer ese tipo de restriccións, claro, ti non podes vallar unha costa inteira porque sexa perigoso. Tens que ir dentro da educación, que en moitos países, por exemplo, en Noruega levan o ecoturismo, e si que a xente xa crece sendo consciente de que hai que protexer o medio ambiente e o planeta. Fomentar esa concienciación, sobre todo tamén dende os máis pequeniños. Sí, penso que habería que empezar primeiro por aí. Sí, unha boa medida. Por aquí ocorrese vos algunha outra? A ver, no noso caso xa, dende un principio, dende que este proxecto botou a andar e comezaron as rutas xeolóxicas, aquí temos a mina Piquito, que é unha mina que temos pechada todo o ano, no que se limitan os accesos, as visitas fanse solo no verán, porque está todo máis seco, ou, pois, ás veces tamén se poden en Semana Santa, se o tempo acompaña, que é complicado, pero sí que limítase, pois, o grupo, o grupo non pode ser moi numeroso, non poden ser máis de 10 persoas, limítase tamén temporalmente, precisamente, primeiro por seguridade e segundo para preservar ese lugar. E creo que é o que se leva facendo desde un inicio, desde o territorio, que aqueles lugares que poden ser, pois, crear algún problema ou ter máis problema de conservación, o que se fixo foi limitar e xa protexer desde un inicio, dosificar esas visitas. Aquí unha medida tamén é a limitación, como viña dicindo a nosa compañeira Tamara. Sergio, algunha outra? Eu diría que, ao final, cabo, esa prevención, volvo a insistir na importancia de coñecer o territorio, non? Se coñeces o teu territorio, se coñeces as zonas de especial sensibilidade, pois a nivel natural, a nivel paisaxístico, a nivel cultural, cando desenvolvas un produto turístico, é dicir, unha ruta de sendeirismo, cando leves a cabo, pois, algunha acción co turismo, vas a ter en conta estes puntos, pois, que teñen máis risco a degradarse. Por lo tanto, eu creo que xa estás previndo. E ainda encima tamén, pois, con esa educación, a poboación local e o visitante. Non se trata tampouco de instruir, non? Se trata un pouco de provocar que a xente entenda onde está, que chega apreciable e, polo tanto, que o protexa.
Gústame moito que comentarades estas medidas porque así atopamos un equilibrio tamén entre a promoción externa e a preservación do local, a preservación do que temos. E xa que nos tratamos todos de mozos e mozas novos, temos que botar unha mirada cara ao futuro e pregúntovos, que iniciativas pensades que se precisan para conservar dun bo xeito este espazo? Sergio, Pois eu creo que a nivel de iniciativa creo que hai que ter en conta sempre a población local, non? Ao fin e ao cabo, eles e elas son as persoas que poden, que son as que viven no territorio, son as que van a dar acollida, van a ser as embaixadoras da súa zona. Polo tanto, calquera iniciativa que vaya con eses parámetros sostibles de económicos, sociais e medioambientais e que poidan encaixar co territorio, eu creo que pode ser boa, non? É dicir, non só a tecla, por exemplo, ten que ser turística, ao mellor a tecla da gandeiría tamén pode ser un recurso, a pesca tamén pode ser un recurso, porque claro, ti cando estás consumindo mellor unhos percebes, cando estás consumindo un queixo, non estás consumindo un produto gastronómico, estás consumindo un produto gastronómico que se extraeu ou que se recolleu neste territorio xeolóxico, non? E ao fin e ao cabo tamén é unha maneira de divulgalo. Pois moi interesante isto que apunta Sergio. Cristina, a ver, como podemos conservar este espazo? Eu creo que estou de acordo con Sergio e creo que traballar coa xente máis moza, cos nenos, tal como se está facendo agora nas escolas, cos programas educativos, creo que trasladarlles a eles que sexan coñecedores de todo o que temos vai facer que eles mesmos se preocupen de preservalo, non? E que lles interese preservalo, porque máis aló de que unha administración puntualmente decida ou non tomar medidas para protexer algo, se a sociedade non está implicada, hoxe non seríamos xeoparque, se non fose precisamente pola implicación das nosas asociacións, do noso tecido asociativo, das nosas veciñas e veciños, e polo tanto, para continuar con iso e para continuar protexendo e preservando este territorio, hai que as novas xeracións tamén teñan este sentimento de pertenza e de querer preservar. Moi interesante, bueno, iso, que os máis pequenos tamén se impliquen no amor polo noso, ao final. Vos opinades o mesmo que os compañeiros? Algúnha outra medida de conservación? Pero eu creo que, a parte de educación, que na escola che conten, che digan, pois tamén, ao mellor, facer algunha actividade, tamén dentro da escola, pero trasladarse a ese lugar, bueno, e así ver máis de cerca o que temos e así tamén interiorizar un pouco máis. Eu destacaría tamén o papel que teñen os centros de interpretación ou as oficinas de turismo, tiro para a casa, porque penso que aí, bueno, aparte de dar información sobre o que van visitar, tamén podes como educar aos visitantes sobre como tratar o entorno. Penso que teñen un papel bastante importante. Estou de acordo contigo, completamente de acordo, e tamén co que dicían os compañeros de comezar xa polas pequenas xeracións, polos máis novos. Vos creedes realmente, é certo que é relevante que a mocidade este implicada, pero creedes realmente que os mozos e mozas se interesan por este espazo, polo xeoparque? Eu penso que sí. A ver, haberá de todo, como en todos os termos, pero bueno, eu penso que sí, e cada vez máis. A ver, hai que dalo a coñecer, hai que facer cousas para que a xente tamén se involucre un pouco e vexa algo de interés nisto, pero eu penso que sí, vexo un bo camiño nese sentido. Zaira, crees que a xuventude se interesa? Bueno, eu cando era nova non estaba tampouco moi interesada no que en si o xeoparque, porque daquela tampouco era que se supera moito sobre el, porque era máis ben un proxecto, pero claro, eu entendo a xente nova que ao mellor non lles interese moito, pero que tampouco se vende dunha forma atractiva para eles. Entonces sí que habería que facer outro tipo de iniciativas, por exemplo, utilizando as novas tecnoloxías, algo que lles interese como campamentos de verán, porque ao final se os novos non fan nada, ao final o xeoparque vai acabar por desaparecer. Vamos, que podería chegar a interesarlles, pero non chega a eles dunha forma atractiva, non? Hai que reformular, penso. Empregar as novas ferramentas que temos á man, pois iso, para que chegue ás novas xeracións. De acordo, vos?
Eu creo que é un aspecto que hai que traballar, non? Esa concienciación, xa non só das novas xeracións, sino da poboación en xeral. O Xeoparque pois leva dende pouco tempo tamén, vamos dicir, pois no territorio, non? Entón eu creo que aínda é un aspecto, é un descoñecido para moita xente. É novo para todos, vamos. É novo para todos. Entón eu creo que aí hai un aspecto que todos ao fin e ao cabo estamos no Xeoparque, vivimos como Xeoparque. Eu creo que vai ser unha maneira de vivir, non? Pero hai que entendelo, porque ao final todo o que temos no territorio, a nosa forma de vivir todo, provén da Terra, do planeta, me refiero. E iso un pouco é esa conexión, non? De nós coa xeoloxía e demais. Entonces, unha vez que seamos capaces de conectar isto á ciencia, á cultura, incluso o deporte, a rutas de sendeirismo, hai xente que practica, pois, mellor, en BTT, rutas de bicicleta, non? Ao fin e ao cabo, onde o está facendo? Pois, neste Xeoparque, non? É dicir, hai que conectar, o mellor, esas curiosidades, esas inquedanzas, esa aprendizaxe, e incluso esa maneira de traballar, pois ca idea de Xeoparque. Eu creo que xa o saben, é dicir, xa o viven, pero ainda non o saben, en moitos casos. De acordo? Sí, eu estou de acordo, e ademais que creo que o que hai que saber é trasladar a poboación, non só aos máis novos, tamén aos maiores, a potencialidade de un proxecto como este, non? E estou de acordo con Sergio, en que eu creo que moita xente xa o está vivindo, pero non sabe recoñecer que iso é ser un xeoparque, non? Pois o que dicías ti de trasladarlle á xente o valor deste lugar, quero rematar dese xeito. Que lle diríades vos á xente moza para que sexan conscientes do valor deste lugar? Veña, comezamos contigo. Eu penso que, bueno, que se informen, que se interesen e que empecen a valorar o que temos, xa como dicía antes Sergio, facendo o que máis lle gusta a cada un. Se che gusta ir de ruta de senderismo, se che gusta ir á praia, pois ir ás cantidade de praias que temos. Se che gusta máis de interior, vir aquí ao Castelo de Moeche, e, bueno, facendo actividades, intentando, pois, involucrarte no tema e valorar que aquí temos un potencial moi grande. Valorar e ser consciente deste tesouro que temos. A ver, Zaira. Eu estou de acordo con Tamara porque, bueno, moitas veces os propios locais son os que máis descoñecen o seu entorno, non lle poñen valor, entonces pois sí que tiraría por iniciativas como as que di Tamara. Por aquí, a ver, como lle vendemos esas novas xeracións a quen nos estexa vendo que este lugar é un auténtico tesouro? Bueno, pois eu animaríaos a apostar polo territorio. Temos un territorio con moito potencial, con moitos recursos e que eu creo que merece darlle unha oportunidade de quedar aquí e de apostar por el. Sergio, a última palabra. Eu creo que ao final unha reflexión interesante é que un lugar non é máis importante ou máis bonito por canto máis lonxe este. Entón, ao fin e ao cabo, nós temos pois, o noso territorio, os nosos recursos, temos lugares únicos. Non digo que vayan ser que noutros lugares do mundo que non teñan tamén iso, é dicir, ou que non teñan o seu atractivo, pero digo que nós o temos. Entón, eu creo que é unha maneira de que temos que ir explorar, temos que apostar por el tamén, e sobre todo temos que coñecer, porque cando coñecemos algo, volvo a dicir, se ti coñeces algo, eres capaz de aprecialo, e ti unha vez aprecias, protéxelo, e intentas pois que salga para adiante, non? Todos queremos aos nosos seres queridos, pois ao fin e ao cabo non vas permitir, pois ao mellor que lles pasa algo malo, pois isto é igual, cando queres algo, intentas pois que tire para adiante. Gústame isto que dis, porque moitas veces é certo que buscamos eses lugares exóticos cando aquí temos o que dicía, un tesouro. Mil grazas a todos, de verdade creo que o Xeoparque non puido ter mellores defensores e teño vos que dicir que me despido deste lugar xa pensando en cando vou voltar a este paraíso. Mil graciñas e nada, a vos un biquiño.